Vida Gallega foi pois a radiografía nosa, a historia en imaxes e en sensacións e en emocións de Galicia desde hai un século. A revista púxose en marcha en Vigo por Jaime Solá en 1909, perviviu ata 1963 con moitos avatares, a guerra, por suposto, polo medio, e foron 800 exemplares, casi 800 exemplares os que se puideron editar. Tivo dúas etapas moi diferenciadas, unha ata o ano 37, ata plena guerra civil, onde Jaime Solá, Vigo, eran os lugares de referencia, e aí a revista chegou a ter unha difusión enorme, sobre todo nos anos 20, cando se chegaron a publicar ata 70.000 exemplares. Pensemos que El Pueblo Gallego, o periódico de máis difusión daquela no país, non pasaba dos 30.000 exemplares. A Guerra Civil, a escaseza de papel, fixo que a revista morrese, literalmente, durante 15 anos, e despois Jaime Solá, a viúva xa de Jaime Solá, vendeu os dereitos a José Iglesias Presa, que foi quen retomou desde o ano 54 ao 63 esta publicación. Estamos a falar dunha revista que unía a literatura do tempo do país e unía a, chamémoslle, a moda en todos os sentidos da burguesía local e da burguesía das cidades e das vilas de Galicia. Non é un espectro fotográfico que non é comparable a ningún outro que podamos ter